Nas últimas semanas, o Concello de Noia executou a reparación dos colectores de saneamento na zona do Obre. Paralelamente, estase a implantar a nova rede nas zonas de Becollo, A Toxeira e A Rasa. Estánse levando a cabo tamén unhas actuacións de implantación de rede de saneamento en Becollo, na parroquia de Argalo. Ven de executarse ao longo destas últimas semanas unha actuación de instalación de bombeo, tubería de impulsión e colector de saneamento na zona de A Toxeira e na zona de Arrasa e no límite co Concello de Lousame, na zona de Porto Bravo. Estes investimentos pois están orientados a corrixir determinados puntos de vertido, tanto de Becollo como este da zona de A Toxeira, e as actuacións que se veñen de realizar no Obre e tal, pois supoñen un investimento de máis de entre 140 e 150.000 euros. Este investimento vense sumar a partida de 240.000 euros do POS, que se destinarán a melloras en saneamento. Conscientes, ademais, da necesidade de ampliar a capacidade e facer máis efectivo o funcionamento da depuradora, o Concello realizou as xestións para incluir a Noia no Plan Interreg para a realización dunha diagnose xeral do estado da rede. Fixemos as xestións con Augas de Galicia e ca Consellería de Medio Ambiente para que Noia fora incluído dentro deses concellos de todo Galicia que se incluyan dentro do programa Interreg para a elaboración dun plan director no que a Xunta de Galicia vai investir máis de 200.000 euros para facer un diagnóstico preciso de cal é a situación da rede de saneamento do Concello de Noia, cal é a situación da depuradora de Noia, cales son as melloras necesarias para acometer con carácter inmediato para corrixir eses problemas no funcionamento da depuradora e no funcionamento da rede de saneamento, e as conclusións dese estudio pois esperamos que estén a disposición do Concello ao longo dos próximos meses. Unha vez finalice o estudo, o Concello centrará o esforzo inversor nas prioridades para acadar o saneamento integral do municipio.